capítulo de O Fío que nos une, o podcast de FEMUPO, e agora vamos a falar, tamén vamos a facer un debate con Andrea e con Alba, que xa as coñecedes, e vamos a falar un pouquiño das agresións sexuais, e iso vai nos levar pois ao amor romántico na adolescencia e todo o que todos os axentes implicados na loita contra a violencia de xénero estamos un pouco de acordo, que é que o aumento neste tipo de idade da violencia de xénero. Por recordar un pouquiño, unha das cousas que fai FEMUPO para loitar daquela maneira contra as agresións sexuais, pois neste caso é contra a sumisión química, non? Homes e mulleres, nenos e nenas, rapaces e rapazas. Bueno, pois é o coletero da Federación, un crunchy ou está moi de moda agora, non? Con un bolsilliño onde leva a tapa que despois colocamos no vaso e sempre pois levamos ese vaso de auga con nós e bueno, pois aquí utilizamos a palliña e evitamos así pois que calquera malnacido ou calquera con intención de facer dano pois o poida evitar. Entón, a raíz deste artiluxo que temos na Federación, pois vamos a falar un poquinho dese aumento de agresións sexuais, non? De que está pasando? Que está pasando co rapaces, co rapazas? Porque diríamos, bueno, pero que hoxe en día temos moitísima información, por que non somos capaces de canalizar esa información cara a mellora das cifras están empeorando as cifras e cada vez, pois, bueno, eu recordo nunha charla nun instituto, además foi en, bueno, non vou decir onde foi, pero que dicía, no, bueno, a mí solo me escupía. Claro, o sea, perdona, solo, no, claro, no, eso es agresión, o sea, é dicir, que xa non falamos que non saiban identificar o que é unha agresión verbal, e que non entenden que escupir é igual de mal que unha bofetada, que unha paliza, que unha violación. Que facemos? A ver, o problema parte de que sí que é verdad que hai moitísima información, pero de como se interpreta esa información, non? A xente xoven ao mellor non ten as ferramentas necesarias porque nós igual non lles estamos brindando do xeito correcto para interpretar esa información e saber darlle unha volta para non cometer os mesmos errores e non cair nas mesmas, pois eso, formas de actuar. Hai moitísima información en redes, pues, na televisión, en xeral, pero penso que non a ven coa perspectiva de decir, pois isto que estou vendo está moi ben, pero tense que quedar aquí, pois nesta película ou neste libro ou nesta serie que estou vendo, e daqui non poden salir porque estas actitudes realmente na vida real non nos van a levar a nada bo. Non sei se me estou explicando ben. Sí. Estos son as cousas coas que vos vades a enfrentar, no? Cando desenroledes o voso traballo. Outra frase, xa non solamente o de só non me escupía, non? É que pareceme, explótame a cabeza, senón, es que si non me geolocaliza non me quiere, Alba. Buah, que heavy. Pero sí, está como super normalizado xa entre amigos e amigas deixarte a ubicación permanente e obviamente é unha forma de controle que non sei que dúbida cabe. Pero sí que falando das violencias sexuais ao principio non me extraña nada porque aumentou un montón a accesibilidade e a facilidade de consumir pornografía. A prostitución vese como un traballo calquera, unha actividade normal, un momento de ocio, unha iniciación a relacións sexuais, entón pois é que é difícil que fora de outra forma porque ti ves un contido, entrache porque é moi claro, é moi directo e entrache, pero se tes que poñerte a reflexionar e consumir contido de reflexión de por que isto está mal, por que debería cambiar, etcétera, xa non apetece. Estamos acostumadas a información rápida e sinxela e ese tipo de contidos son información. Bueno, non son información para nada, son desinformación, perdón, sí. Pero son rápidas, sinxela, entra moi fácil, é moi accesible, permíteche un anonimato que antes non tiñas porque tiñas que ir a comprar a película ou o que sexa, dar o teu DNI, etcétera.
E agora incluso podes interactuar con esas persoas, pero dentro dunha impunidade moi perigosa. A raíz desto, Galicia vai ser unha das primeiras comunidades autónomas en aprobar a lei digital. Agora está no proceso en que as asociacións como FEMUPO está no Parlamento de Galicia, están traballando para incluir cousas, para ver como vai, como non vai, o que hai que mellorar. Vos pediríades nas redes digitais, é dicir, non solamente son maior de 18 anos, é dicir, pediríades algo máis factible ou fehaciente agora de entrar neste tipo de redes? Ou, por exemplo, seríades das que, eu xa digo que sí, das que ata, creo que foi Dinamarca, que ata os 16 anos non poden ter redes sociais os menores de 16? A ver, eu creo que sí, porque... Falamos de medidas moi concretas, en certo modo hasta radicais, claro, non? Podríamos dicir. É que para empezar, para poñer un pouco en contexto esta pregunta que acabas de decir, cando algo ten unha idade marcada, pois esta película é para maiores de 16 ou este libro é para maiores de 18, se tes 12 anos, non é que non o poidas ler, non é que vayas a ler algo que nunca hayas visto, pero é que ao mellor non tes a suficiente madurez ou as ferramentas suficientes para entender que eso que está aparecendo aí non vas a saber ao mellor xestionar esa información. Entonces, coas redes pasa o mismo, temos acceso, como decía Alba, a moitísimas cousas que non sempre son información, son desinformación na maioría dos casos, conductas na pornografía, moitísima xente utiliza eso como referencia a hora de ter unha... Claro, ao final é entretenimento, non? Claro, a pornografía non deixa de ser algo guionizado, non podes telo de referencia a hora de ir a ter as túas primeiras relacións sexuais porque non van a ser parecidas, pero para nada o que aparece aí. Entonces, que ti vayas a entrar en unha página de pornografía e o mensaje que che aparezca sea eres maior de 18, sí ou non, e darlle así e podes entrar e podes te conectar en directo cunha persona e podes falar en directo con esa persona, ti apagas a cámara, esa persona non sabe que ti eres menor e ti estás lle pedindo que faga certas cousas que ti non deberías ver. Entón eu creo que nas redes sociais en general e no acceso a internet deberíase ser máis duro, por exemplo, Instagram, TikTok e todas estas aplicacións, pedir un DNI ou pedir que se eres menor de edad, non sei que forma habría de verificalo sen ser co DNI, pero ter os teus pais de referencia e ter información, porque despois facemos comentarios super desagradables a outras persoas ou vemos cousas super desagradables e como estamos detrás dunha pantalla, detrás dun nome falso e detrás dun perfil no que podo subir fotos que son miñas ou non, teño total impunidade, podo ver o que quero, comentar o que quero, facer o que quero, e non debería ser así. Alba. Sí, é que eu tamén creo que debería haber máis medidas, pero estou un pouco cansada de parches, sinceramente, porque da igual que teñas 18, 15, 20, 30, 40, entras na pornografía e ves violacións, non violacións guionizadas, porque o 90% do contido pornográfico é real. Sí. O sea, estos son estadísticas e son datos. E a maioría son violacións, buscas en etiquetas e son inconsciente, humillada, que si le meo encima, que si le pego, que si le meto la cabeza en el váter. Creo que hai que decir as cousas crudas como son. Da igual a idade, non se poden ver esas cousas, non poden existir esas cousas, non se poden visibilizar esas cousas. Non pode ser accesible, da igual a idade. Da igual a teu xénero, da igual a idade. Non pode ser accesible, porque non estamos nun nivel de sensibilización ou educación ou de cultura no que vayamos a entender que eso está mal, que unha persoa temos a empatía moi destruída. Sí, totalmente. Entón, fa unha pregunta que porque eu recordo cando a Xunta prohibiu, non, ou limitou o uso dos móviles aos centros escolares, é dicir que non pode haber móviles nos centros escolares, que había papas que protestaban, papás e mamás, é dicir, ata que punto vale as administracións, as institucións, toda a sociedade, pero hai un núcleo moi importante que é o núcleo familiar, que é onde están os papás, as mamás e todo tipo de forma familiar que poida haber hoxe en día. Que papel teñen estas figuras neste tipo de... É super importante, quero dicir, desde nenos
o que fan porque de os algún pais, lado ven que o rapaz teña con 10 anos, 8 anos, Marina Marroquí falaba de que xa estamos baixando a idade, fai anos a 8, e agora, pois fai pouco xa falou de 6 anos. O sea, a ver, a min explícademe con 6 anos que como pode acceder a pornografía un neno. Entón, eso, eu creo que é moi importante, o sea, a figura do pai, da nai, da familia é moi importante porque os nenos son esponxas que captan todo o que ven ao seu alrededor e despois en eso basan a súa personalidade, van crecendo un pouco en base a eso. Se ti na túa casa escoitas insultos, gritos, é normal a pornografía, é normal falar de cousas, pois eso, de temas sexuais diante do neno, o neno ao final vai a crecer dándolle normalidade a eso, que non lle haya que dar, porque evidentemente a sexualidade, todas esas cousas, hai que falarlas, pero a certas idades, claro, o sea, a certas idades, desde o respeto entonces, pois, non sei, o sea, as familias eu penso que non o fan desde esa maldade, nin desde intentar que os nenos fagan as cousas mal, sino un pouco desde o descoñecemento, sabes? O sea, eso de que, non, porque non se entera, sí se entera, ou pois o dos teléfonos na xunta. Eu quero pensar que cando a xunta prohibiu os teléfonos nos centros, bueno, pues realmente era para que ti non me podas sacar unha foto, o sea, tema bullying, tema non utilizar os teléfonos na clase, porque non hai necesidade ninguna, distraccións e demais. Está nun centro no que hai un teléfono, se pasa algo, o centro vaise comunicar contigo, entón o neno non está incomunicado, nin lle pasa nada. Eu quero pensar que era máis un tema dese medo de, non, é que despois o mellor, pois desde a parada hasta a casa ven solo e non ten o teléfono. Bueno, pois que o leve na mochila e cando salga do centro que o encenda e que o utilice. Eu quero pensar que era ese medo de, se le pasa algo non me voy a enterar, pero non o sei, o sea, non sei moi ben como abordar o tema coas familias, porque ao final cada unha ten a súa perspectiva e na educación que se dá na casa de cada unha. Claro, pero o que deberíamos, isto é tamén como rapaces que con 14 anos non teñen acceso a redes sociais, non teñen tal, pero ao final son as avis, non as avis raras dos amigos, cando debería de haber un movimento para que fora o contrario, non? Porque ademais está super demostrado como frío o cerebro directamente. Alba. Claro, é que totalmente era eso que iba a decir. Si é o mellor para cuidar eso, o cerebro cando está en construcción, entón igual non é non darlles un móvil, pero darlles un móvil que permita solo facer unha chamada para saber si xa saliches de clase, si chegaches, a conservatorio, as clases de inglés, tal, e quedarte un pouco tranquila, porque tamén é normal que como nai ou como pai pois estés preocupado e preocupada, pero non ten por que conlevar todos os riscos negativos. Sempre podes adaptar as opcións para quedarte coa parte solo positiva. Claro. Por exemplo, estuve acordando, creo que o contaba Marían Rojas Estapé, que todas as persoas que crean tecnoloxía, Apple, Facebook e demais, as súas, vou a decir unha palabra que non me gusta nada, pero au pairs, non? Que son as persoas que coidan os seus fillos, lles proíben ter móvil. É dicir, ademais é un motivo de despido en caso de estar no parque co rapaz de estas persoas e que ela colla o móvil para vai preparando a cea, non? É motivo de despido. Esta xente é a que despois fai os contenidos, polo tanto, se eles son conscientes do perigo, como nós seguimos traballando en contra nosa todo o rato, non? Entón, o dos papás e mamás, por exemplo, que vos fuchedes a formacións e demais, a nos, a federación, é a parte que máis nos custa. É a parte que máis nos custa implicar. En cambio, a parte máis necesaria que se impliquen, porque é a que están cansados, agora normalmente traballamos dous, por lo tanto o tempo de calidade cos adolescentes e cos pequenos é moitísimo menor que o que podía ser cando me criaron a min. Como poderíamos abordar este traballo e como poderíamos traballar con eles para, non, mira, que isto é igual de mal que os ultraprocesados, sabes? Claro.
A ver, todo parte de falar, o sea, quero dicir, é super importante sentarse co neno, coa nena e falar e contarlle que hai, así como pues, non podes conducir hasta que non teñas 18 anos porque non podes, e porque pues, sí, aí está máis regulado, mellor, é unha norma máis estipulada, pero non podes tampouco pues, ter acceso a isto ou a isto, hai plataformas, se lle queres poñer unha película, pois podes poñerlle unha película, se queres que o teu fillo este co teu móvil vendo YouTube, pois tes YouTube Kids, pero saber en todo momento que é adecuado para o teu fillo ou a túa filla e na edad que ten. O problema tamén parte un pouco do que decías ti, non? Agora, tanto o pai como nai, nas familias, todo o mundo traballa, é moi complexo estar atento porque todo evoluciona super rápido e hoxe aparece unha aplicación nova e de repente todos os nenos están con esa aplicación, basase en estar super informado e sabendo todo o rato todo o que aparece, os riscos que teñen os pais nas formacións que eu puden ver que ofrece FEMUPO, a actitude ou como están é como agobiados, sabes? O sea, o que teñen ese agobio de decir que se me escapa porque hai mil cousas que non controlo, que eu non sei, que eu non que ahora os nenos coñecen e que se non o fai co meu teléfono, o mellor despois, cando queda coa súa amiga, a súa amiga que si ten móvil, ensinalle algo que eu non lle deixo ver, porque o mellor meu fillo non ten TikTok, pero o teu sí e quedan e xuntos ven TikTok. Entonces, parte moito de ter moi boa comunicación con eles, explicarlle os riscos que hai, explicarlle o porqué non, xustificar, penso que claro, sempre... pero eso é unha vez que xa os temos sentados nunha cadeira, pero como chegamos a eles, Alba? Claro, eso, para concienciar aos peques hai que concienciar as familias, entón as familias non teñen tempo, hai precariedade, eu diría que unha medida podría ser pois dende as empresas, os cursos, colaboracións con outras entidades, como as formacións que ofrece FEMUPO de tecnocuidados e todas deste estilo de cuidar dende o entorno digital, pois sería unha boa forma de entrar e que obligatoriamente pois teñas que ir porque ao traballo non podes faltar, entón pois estas formacións tampouco vas a poder faltar. O sea, eu creo que si se quere e se quere pensar como podemos chegar ás familias, podese facer. Se pode facer. Sí. Pregúntoche, Alba, as plataformas realmente están en sintonía con estos medos que podemos ter as persoas que traballamos nesto, porque ao final nos o vemos moito máis claro que o mellor un papá e unha mamá que ata que teñen o problema real pois non son capaces de ostra, que isto non pasaba, sabes, isto era real, non? Isto pasounos a nós e pasoulle a nosa filla. Ti crees que as plataformas habría que exixirlle máis conciencia ou máis traballo neste campo? Sí, claro que sí. Regularización. Xa, claro que non. Claro que non, porque a maioría de contidos que se consumen son pornográficos. Ainda que non sexa pornografía, son corpos semidesnudos, son os anuncios, a publicidade de comida, ti cómela como de forma provocativa a nivel sexual, e que esa é a pornificación da cultura, entón non interesa. De feito, aí é o que está agora pois en todo o entorno digital, e xa nos comentaban outro día, que era un dato que tamén coñecía, que o 90% das imaxes creadas con IA son desnudos de nenas e de mulleres que non o pediron, quero decir. Sí. Todos estes casos que sabemos dos colexios, dos compañeros e tal. Entón, sí, evidentemente ten que haber unha regularización, un tipo de prohibición, porque a veces non está mal prohibir. Hai certas cousas que o que comentaba antes, podes decir na túa casa, pero non lle podes dar ese tipo de altavoz. Se está mal, e... Que se ten un perigo considerable na vida da metade da poboación, pois non vexo máis motivo que ese. Que lle diríades dende aquí pois, a todas esas mozas e incluso mozos, porque é certo que probablemente eles tamén estean perdidos a hora de tratar as relacións coas súas coas rapazas no instituto. Que mensaxe lle diríades desde este podcast, ¿no? Que, bueno, aparte de si te escupe, amiga, aí no es y denuncia, ¿no? Digo. Dalle. A ver, pois, sobre todo que non se guíen polo que ven en redes, polo que ven na televisión, que ao final ti sabes o que está ben e o que está mal,
En maior ou menor medida podes patinar en certas cousas, sí, pero non é que esta parexa que está en internet está genial, fai isto e eles vai ben, entón eu vou a facer o mismo. Non, porque ao mellor despois de sacar esa foto el vaise, ela vaise, non volven a falar máis. Ou non, pois eso, ver as cousas con un pouco máis de perspectiva e pensando sempre máis en ti como persona, quero dicir, a hora de ter unha relación, de xente xoven que ten relacións, non intentar pois eso, ser igual que o que ves na televisión, porque o mellor non é o exemplo, o mellor o exemplo que tes que seguir é o que ves aquí, ou pois eso, ese amigo que diste, mira, que o que se ríe de, mira, que pasteloso ese, que tal, sí, pero realmente ele está facendo o que sinte, está intentando non facer sentir mal a súa parexa, non facer sentir mal, non sei, é que é un tema moi complicado porque eso, hai moita información, os nenos e nenas teñen acceso a esa información que resulta ser desinformación, entonces eles tampouco saben diferenciar que está ben e que está mal. Eu creo que a solución está parte de nós, desde a federación. Se hai algo que se ti non estás cómoda co que estás sentindo, claro, ¿no? Pois entón non pasa nada, non é aí. Non é aí, non tes que ir por ese camiño. Galo, a ti, que mensaxe lle estarías a... Eso, que nos trae moito dolor de cabeza. Sí, é que é normal que o teu desexo este configurado para tender a ser a persoa submisiva en este tipo de prácticas, pero mínimo pregúntate por qué, e se eres home e sueles ser o dominante en este tipo de prácticas, pregúntate tamén por qué. Pois moitas gracias, chicas, ata aquí o capítulo de hoxe.